O comezo da vendima veu con problemas debido ás condicións climatolóxicas, pero unha vez rematadas as choivas, os ceos despexados favoreceron a que as adegas puxéranse a pleno rendemento na colleita da uva. As adegas da DO Rías Baixas superan xa o ecuador da vendima con 28 millóns de kilos recollidos. Unhas delas é Viña Almirante, que se atopa nos últimos días de vendima. Coincideunos moi ben aí no calendario que nos marcamos. Empezamos o día 18 a golpe de fin de semana para aproveitar que a xente ten moita máis axuda na casa, e no desenrolo desta semana, do 20 agora ao 23, pois vámola a finiquitar en tempo récord, porque bueno, a climatoloxía non está moi segura e non vamos a arriscar innecesariamente. A adega rematará a vendima máis rápido que noutras ocasións, a pesar de estar situada no interior e non na costa. Isto é debido á boa organización e planificación realizada. É lóxico que teñamos un pouquiño de vendima tardía con respecto á costa, non? Temos un clima máis extremo, moito máis frío no inverno, o sea, os golpes de calor tamén son máis difícil de levar no brao, pero, bueno, este ano creo que foi por organización única e exclusivamente, non? Estou ouindo que hai moito problema de persoal e nos poidemos andar en 100.000 kilos diarios prácticamente todas as xornadas, e iso nos facilitou acabar rápido. E como era previsto, a colleita é abundante e de gran calidade. Este ano vamos volver ao inicio dos tempos, non? Aos anos 2002, 2004, o sea, unhas graduacións en torno en 12 grados e medio, e, bueno, para unha colleita en canto a estado sanitario, en canto a volume e tal, bastante boa. A previsión da DO é que a colleita supere os 43 millóns de uva. As 179 adegas que traballan nesta vendima recollen agora a uva branca. Unha vez rematada esta variedade, comezará a recollida da uva tinta.